Irene del Río Iglesias, la presidenta de Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil. O día 28 de outubro realizouse en Vigo unha concentración organizada pola nosa asociación e apoiada polo bloque entre Bloque Nacionalista Galego, entre outras asociacións e institucións políticas contra o bloqueo financiero, comercial, que xa leva máis de xenocida, que xa leva máis de 62 anos de vixencia e que está producindo toda unha situación de falta de medicinas, de falta de combustible e que está sobre todo repercutindo no pobo cubano. Entón, agradecemos moitísimo o apoio de Ana Miranda e dos eurodiputados que están aquí na illa mostrando a súa solidariedade e agradecemos yo moitísimo. Pois estamos aquí efectivamente para condear este bloqueo inhumano que ten Estados Unidos contra o povo cubano. Estivemos en varias reunións, tanto na Asamblea Nacional do Poder Popular como co ICAP, ese centro de solidaridade cos povos do que tamén a Asociación Francisco Villamil forma parte, e denunciaremos este bloqueo no Parlamento Europeo. Denunciamos tamén que Cuba está incluída na lista de estados terroristas porque Cuba é un país que deu moitos galegos, é un país irmán, é un país que dá medicinas, é un país que dá sanidade, é un país que deu educación ao mundo e que deu solidaridade e humanidade, e non pode estar sometido a esta situación inhumana. En tempos onde a paz é importante, hai que decirlo alto e claro, os povos teñen dereito á súa autodeterminación. Viva o povo cubano. Viva.